Queridos amigos, eh preparando este percorrido como antes vos dicíamos eh das fragas, eh corgos de Gorgua. Eh nos adentramos ou eh, sendeamos os arredores do do que é o Parque Natural da Baixa Limia un lugar dentro do municipio de, Paden, de Padrenda eh, donde eh, podemos dicir que foi o último lugar onde se lle deu caza o último, o lugar onde se lle deu caza o último oso galego alá polo ano 1946. Unha magua un dato relevante ou non, porque sabemos que hoxe en día podemos observar osos eh, pois ata hai pouco filmacións eh, no Campa da Braña alá polos Ancares, na Serra do Caurel, Cangas de Narcea, montañas de León moi aproximadas aquí a Galicia, pero aquí na Baixa Limia pois xa non existen, xa non existen, xa non crían o noso oso cantábrico, oso pardo cantábrico pero imos percorrer os lugares, a vegetación eh, e as paisaxes onde aqueles osos campaban as súas anchas aquí, no límite entre Pontevedra e a provincia de Ourense, no Concello de Paderenda e no Parque Natural da Baixa Limia. Imos continuar percorrido.